Hola Álvaro. Caramba, 19. De Boiro, me encanta Boiro. Gracias. Adiante, Álvaro. Álvaro, facer maxia é a cousa menos doada que eu sei facer. É moi difícil. É todo menos sinxelo, porque hai que ensaiar moito, hai que practicar, hai que equivocarse moitísimo, e despois de moitos anos de ensaio, despois de moitos anos de traballo, ao final consigues un minutiño de maxia, consigues un minutiño de asombro para que a xente quede abraiada. É moi difícil. Eu intento facelo o mellor que podo. A seguinte. De onde che ven a inspiración? Eu creo que a inspiración ven da vida mesma, das cosas que un fa cada día, das cosas que un ve, das cosas que a un lle gustan, e sobre todo é unha inspiración dos monólogos a encontro nos monólogos que a mí me gustaría que alguén me contara. Entón, como moitas veces non están escritos, pois teños que escribir eu. Entón, esa inspiración na vida, nos amigos, nas conversacións, sobre todo na xente da que podo aprender. Hai moitísima xente, Álvaro, que está aí para ensinarnos cosas que non sabemos, e esa é a xente a que tes que escoitar, e a xente que pode inspirarte se queres facer algo. Pois claro, teño un autógrafo para Álvaro e... Chao. Bueno, pois teño un autógrafo para Álvaro, claro que sí. E se inspiro noutros magos? Pois sí, claro que sí. Un ten que inspirarse en... Xa cho dixen, nas persoas que tes al lado e que poden axudarte porque coñecen máis que a ti. Hai un montón de magos que coñecen a maxia mellor que a min. Entón, eles inspíranme, ensínanme, amósanme o camino para seguir. É necesario escoitar a esas persoas. Hai magos importantísimos como o mago Antón, o mago Román García, que é da Coruña, o mago Kiko Pastur tamén está, creo que agora está en... Román está en Santiago e Kiko está na Coruña. O mago Antón está en Lugo. Non sei cal é o mago de Boiro, pero estou seguro de que en Boiro hai un montón de magos fantásticos dos que aprender cando uno quere facer maxia, pero mellor, Álvaro, a ti gustache outra cousa, me gustache o fútbol, tes que buscar xente que te explique o futbolistas para inspirarte, ou gustache escribir, pois entón tes que buscar escritores que te inspiren, cada un ten que buscar a xente que lle pode inspirar. Imos escoitar o seguinte mensaxe. Hola Luís, chámome Raúl. Hola Raúl. Teño 13 anos e son de Vilagarcía da Dosa. Teño unhas preguntas para ti. Adiante, Raúl. Como descubriste a maxia? Hai moito tempo que descubrín a maxia. Pois eu descubrín a maxia vendo algúns magos na televisión, magos ilusionistas, non feiticeiros ou bruxos, non, magos de ilusións, que fan maxia coas cartas, coas monedas. Entón, eu lembro que vin a Juan Tamariz na televisión, e deixoume abraiado, entón dixe, eu teño que aprender a facer iso. Entón, estudiei moitísimo, busquei xente que sabía de maxia para que me pudiera explicar ou axudar, e sempre buscando compartir con outras persoas, con profesores de maxia, con profesores do colexio, profesores que estaban comigo, que me ensinaron o camino, pois pude aprender os meus trucos. Foi a primeira vez que descubrín a maxia, con grandes magos, como Juan Tamariz. Vamos a ver a seguinte pregunta de Raúl. Pensas cando vas sempre a visitar os teus trucos
que penso de que a xente alucine cos meus trucos? Pois gústame moito porque para eso os fago para que a xente alucine cos trucos, entón leva moitísimo traballo, teño que traballar, teño que ensayar, teño que dedicar moitísimo tempo, pero despois paga a pena, cando ves os ollos abertos das persoas que ven a maxia, un di paga a pena. Imos escoitar a seguinte pregunta de Raúl. Cal é o teu traballo favorito? Meu traballo favorito? Muchas gracias, me gustou mucho. Muchas gracias a ti. Te doy unha aperta. Eu mando-te outra aperta para Raúl. O meu traballo favorito? Pois gústame moito o humor, gústame moito a maxia, pero é todo o mesmo. Eu creo que todo é regalar ao espectador, que é un amigo, un instante de abraño, un momento de maravilla, un momento de asombro, un momento inolvidable. Creo que iso é o que intento facer coa maxia e facer co humor. Que a xente síntase mellor, iso é o que eu intento. E que se alguén ven a ver o meu espectáculo, pois que cando saia do teatro este mellor do que cando entrou. Iso é o que eu intento. Hola, Luis, soy David. Tengo 7 años. Os meus datos preguntas para ti. Hola, David, como estás? Primeiro. Querían algunas nuestros trucos. Pois... A ver, David, non é sinxela a resposta porque é unha pregunta moi interesante. Preguntas se alguna vez me pillaron nos meus trucos. Eu direite que non, pero tamén direite unha cosa. Si ti me preguntas se alguna vez fallei nun truco, se cometín un erro, direite que sí, moitísimos. Pero como a xente non sabía o que eu tiña pensado facer, non sabían se era un erro ou algo que estaba previsto. Entón, non me pillaron, pero eu cometín moitísimos erros. Cando escribe, ou cando fai humor, ou cando fai maxia, cando comete un erro non pasa nada. Os erros ocurren. O que tes que facer é tentar de remedialo sin que a xente o note, al menos na maxia. Na vida é distinto. Na vida, cando un comete erros, o mellor é recoñecelo e intentar solucionalo, pero non tratar de ocultalo. Ocultalo solamente na maxia. Vamos a ver a seguinte pregunta. Cal é o teu truco favorito? O meu truco favorito, pois é un truco que está facendo un amigo mío americano que chamase Derek Del Gaudio e agora mesmo o está facendo en Nova York. Eu vin o truco nos Ángeles, en Hollywood, hará xa, pois, xa moito tempo, creo que o vin por primeira vez há uns meses e agora vou volar outra vez a Nova York para volver a ver o truco. E o que fai é increíble, é increíble. Ti pensas cosas e elas adiviñan, e xa está. E directamente é o que che acabo de dicir. Ti pensas unha cousa e ela adivina. Está facendo, el se chamase Derek Del Gaudio, está agora en Nova York. Si queredes, podedes ver algún vídeo de Derek Del Gaudio facendo cousas de cartas no hormiguero, porque era tan bo que eu dixelle, tes que vir ao hormiguero facer a túa cartomaxa. E dixo, vou porque é un bo amigo mío, e hai algúns vídeos de Derek Del Gaudio facendo maxia no hormiguero con cartas. Non fai a cosa de adivinar o pensamento, pero é moi bo tamén. Espero que che guste. Imos ver a seguinte. En que medio te sientes máis cómodo, na televisión ou na radio? Facendo que maxia ou humor? Gracias por todo e por participar no noso proxecto. Bueno, pois vou ver na maxia, no humor, na radio, na televisión. Sabes cal é o problema? Que a mí todo gustame un montón. É como se eu pregunto a ti, eu non sei se te gusta o chocolate ou non, pero imagínate que eres larpeiro, e gusta o chocolate, tamén o flan, e as natillas, e digo, que che gusta máis, o chocolate, o flan ou as natillas? E se ti és un bo larpeiro, gustache todo.
E ademais, cando poñen os tres, comes dos tres e non tes que elixir. Pois eu son un larpeiro de humor, eu son un larpeiro da maxia e gústame os dous, e non teño que elixir, e fago os dous, gústame os dous por igual. E o mesmo sucede coa televisión e coa radio, gústame as dúas, disfruto moitísimo coas dúas e non teño que elixir, fago as dúas. Así que aí me mantengo. Pero unha pregunta moi interesante. Imos ver se hai algunha máis. Xa non hai máis. Pois ha sido un placer, chicos. Nos vemos pronto. Adeus. Bueno, aquí teño un sobre, un agasallo de David, de Álvaro e de Raúl. Imos ver que está pegado con moitísima forza. Han empleado aquí un pegamento hecho con plutonio ou con algúns materiais que é imposible de abrir. É o sobre máis duro que he visto na miña vida. Fixeron a conciencia. Como fixeches isto? Ai, non podo abrir. Aquí está. Teño que intentar abrirlo sen romperlo. Aquí está. Ah, mira que cousa tan bonita. É un certificado. Os alumnos da aula 3 do Centro de Educación Especial Vila García de Arousa teñen a honra de confirmar que Luís Piedrahita é un produto galego. Dou fe. E aquí temos un sello firmado os meus grandísimos amigos Álvaro, David e máis Raúl. Pois gardareino con moitísimo cariño no meu despacho. Me parece que hai algo máis. É unha libreta, un produto galego, edición especial como a nós. E pon: este caderno foi elaborado polos alumnos da Aula 3 especialmente para ti, Luís, pola túa colaboración no noso proxecto. Produto galego. Fixa, que maravilla. Pois aquí apuntarei os meus trucos de maxia e os seguintes monólogos que escriba e que espero que vexades no YouTube ou no internet e que os gusten moito. Moitísimas gracias. Levareino sempre comigo.